Bueno, buenos días a todas y a todos. Imos comenzar coa sesión extraordinaria do Pleno da Deputación Provincial, convocado, como sempre, ás 12 horas de hoxe, día 14 de setembro do 2018. No punto 1 da orden do día, aprobación do borrador da acta da anterior sesión extraordinaria do 31 de xullo de 2018. ¿Hay alguna observación? Queda aprobada, por lo tanto, por unanimidade. No punto 2, vai tomar posesión don Ángel Rivas González como deputado provincial. Lle paso a palabra ao secretario. Provincial Ángel Rivas González, e toda vez que presentou unha secretaria será a declaración de bens patrimoniais, declaración de causas de posible incompatibilidade, así como a liquidación do imposto de la renda, non hai obstáculo legal para a súa toma de posesión. Señora presidenta, señores diputados, buenos días a todos. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de diputado provincial con lealdade al rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. O señor Rivas é un home moi cariñoso, como vostedes poden apreciar e irán apreciando ao longo destes meses de mandato. Parabéns, señor Rivas, pola súa toma de posesión como deputado provincial. Xa lle adianto que aquí se traballa moito e, polo tanto, que veña vostedes, como din, a mocidade coas pilas ben cargadas e desexo que vostede sexa feliz nesta administración provincial, que é o mellor que se lle pode desexar a ninguén. Así que, parabéns e benvido. Ben, unha vez que tomou posesión o señor Ángel Rivas González, pasamos á parte resolutiva deste pleno. No punto 3, delegación de competencias do Concello de Silleda na Deputación de Pontevedra para desenvolver as facultades de xestión, inspección, liquidación, recadación e revisión da taxa polo servicio de distribución de auga. Alguna observación? Entendo que queda aprobada por unanimidade. Punto 4, delegación de competencias do Concello de Valga na Deputación de Pontevedra para desenvolver as facultades de recadación das multas de tráfico, así como a encomenda de xestión da colaboración na tramitación dos expedientes sancionadores en materia de multas de tráfico. Alguna observación? Entendo tamén que aprobamos por unanimidade. No punto 5, solicitude da funcionaria interina, dona Araceli Abalo Fraile, para compatibilizar o desempeño do seu posto de traballo cunha segunda actividade no sector privado. Alguna observación? Entendo tamén que aprobamos por unanimidade. No punto 6, resolución do recurso de reposición interposto por dona Amalia Soto Franco contra o acordo plenario de data 25 de maio de 2018, polo que se dá aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados, ratificación da declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto e resolución de alegacións no procedimento expropiatorio novo vial de acceso a Monte Porreiro. Hai algunha observación? Someto a votación. Votos a favor da resolución? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 11 abstencións. No punto 7, resolución do recurso de reposición interposto por don Gonzalo Torre Redondo contra o acordo plenario de data 25 de maio de 2018, polo que se dá aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados, ratificación da declaración de urxente ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto e resolución de alegacións no procedimento expropiatorio novo vial de acceso a Monte Porreiro, Pontevedra. Votos a favor?
Votos en contra, abstencións. Queda tamén aprobado por 13 votos a favor. Anterior tamén son 13 votos a favor, non 14. 13 votos a favor e 12 abstencións. No punto 8, inadmisión. Eu creo que estou contando mal. Son 11. 13 a favor e 11 abstencións. No punto 8, inadmisión do recurso de reposición interposto por dona Amalia Soto Franco contra a resolución de data 12 de xullo do 18 no procedimento expropiatorio novo vial de acceso a Monte Porreiro. Votos a favor? ¿Quieres falar? Perdón, o señor Mosquera pide a palabra. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Ante de nada, evidentemente, darlle a benvida ao novo diputado don Ángel Rivas, polo que vexo unha persona que lle colle moito cariño aos que ten arredor. Agardemos que no futuro tamén o colla a nós, porque digo a todos os diputados da corporación e que seamos merecentes, non, desa fusividade, porque vamos a intentar, pode contar que o vamos a intentar con todo cariño. Con respecto a estes tres puntos, quería facer unha observación. Por un lado, supón, con esta votación plenaria, pois, que todo o proceso expropiatorio do acceso a Monte Porreiro, non, por detrás da FISA, pois, queda liquidado, co cual queda resolto administrativamente, co cal, pois, próximamente podremos empezar ca licitación da obra, que, tal como está, bueno, o convenio modificado, pois, corresponderá ao Concello de Pontevedra. E, con respecto á votación, teño que facer unha observación. Nos aquí temos por norma, e creo que todo a nosa trayectoria como goberno, e incluso antes como oposición, non mirar as cores de ninguén. Cando hai un proxecto que vai ser bo, pois votamos, independentemente de que este nun concello gobernado pola forza política A, B ou C. E vemos reiteradamente que o Partido Popular, pois, si lle mira colores. Cando ven unha expropiación, excepto que o alcalde ou alcaldesa deles, o seu grupo, pois, lle poña algún problema, cando é unha expropiación que é nun concello do PP, sempre vota a favor, menos en Moraña, porque a alcaldesa fixeron unhas declaracións, pero se resulta que ese vial que vai fai a deputación, en convenio, fai novo, pois non é de iso, pois abstense. Co cual, pois, creo que non é un comportamento moi serio. Non sei se cadra porque leva lombos, vai saber, non sei cal é a razón, en outros casos, porque non os leva a saber, pero o certo é que despois, a hora de votar, sempre hai esa diferencia de criterio mirando a cor política como se os ciudadanos tuveran alguna, non, foran de distinta categoría ou as obras foran de distinta categoría en un caso en outro. Esta diputación, como estaba en claro, intenta facelo o mellor posible en todos os sitios, incluso obtendo despois o recoñecemento de quen se opuxo, como pudo pasar con a obra de Sanxenxo, con outras obras. Inténtase facer o mellor posible sin mirar cores políticas. Era o que quería observar. Alégrome agradezo o voto mayoritario, porque creemos que é unha obra non moi grande, non moi aparatosa, pero extremamente importante para liberar o tráfico Río Lérez, para facer un acceso directo a un barrio tan populoso como Monte Porreiro e demais, e que supón, de certo modo, un cambio, porque a outra permeabilización de Monte Porreiro fixe esta diputación, con mandato do señor Luzán, tamén en convenio co Concello de Pontevedra, igual con isto, esa obra que se fixe nese momento, con isto, pues, logra-se unha integración, unha solución aos problemas deste barrio que creo que o merece e que supón un gran avance. Non quero nin imaginarme que suporía non que tuveran ustedes o goberno, non sei, pois, igual as tiñan, igual votaban en contra, igual paraban o proxecto, vaya a saber. Gracias, señor Mosquera. Antes de darlle a palabra ao señor Moldes,
quería decirle que estou absolutamente segura que o señor Rivas nos vai a querer a todos moito, porque ya seguro que é moi cariñoso, pero é certo que moitas veces produto dos nervios, non, pois te quedas co que tes ao redor. Así que, señor Rivas, tivo vostedes hoxe un error que ten vostede que corrixir. Así que xa pode empezar a demostrar cariño, que é o primeiro que lle mandamos que ten que facer. Estou de acordo co señor vicepresidente. Ben, señor Moldes, ten vostede a palabra. Sí, nada, moi bo día. Non teñamos pensado intervir. En primer lugar, darlle a benvida ao compañeiro, o novo diputado. Non sabemos se o señor Mosquera está falto de cariño político, non vamos a entrar a valorar eso. Non teñamos pensado intervir, simplemente vamos a intervir, porque como o señor Mosquera sempre aí quere andar en medio da un pouco da demagoxia, o que estamos votando aquí non é o proxecto. O que estamos votando aquí son resolucións dos recursos de reposición. É o que nos ven a dar a razón cando nos abstemos. O mellor, se vostede non actuara con tanta prepotencia como foi a súa última intervención e actuara con máis humildade, o mellor non tiñamos estes recursos de reposición dos veciños. Logo, non é que isto sea porque en Pontevedra goberne o Bloque ou noutro lado goberne o Partido Socialista ou goberne o Partido Popular, é que nos normalmente, como non estamos presentes nesas negociacións con eses veciños, pois o que facemos é asternos e punto. Pero non estamos falando dunha obra, estamos falando de recursos de reposición. Logo, non intente mesturar cousas, señor Mosquera, xa sabemos que vostede é un veterán político, casi ten a mesma antigüedad que algún mueble do que está nesta casa, pero non vale. Por moita antigüedad que vostede teña e por moita que pense que é moito máis que nós, cada vez que ten oportunidade en facer declaracións, en descalificar o traballo da oposición, pero mire, vostede por veteranía pode decir moitas cousas, pero eso non é sinónimo de que sexa verdade. Logo aquí o que estamos votando son recursos de reposición, vale? Non estamos votando se estamos en contra ou a favor de facer ese vial, que en eso xa ten o resultado da nosa votación. Señor Mosquera, ten a palabra. Sí, solamente unha pregunta. Podes explicar que se este recurso de reposición non se resolven como propoñen os servicios técnicos nosos, como se pode seguir co obra adiante? E cando ven o mismo recursos nunha obra que se fai nun concello do PP, é un recurso de reposición igual e demais? E cando foi, cando ustedes gobernaban aquí, había os mesmos recursos de reposición ou máis? Non sei como pode explicar, pero bueno. Cando un é incoherente, porque son iguales recursos de reposición nas obras. Ora, se a obra nun concello do PP, votan a favor do que propoñen os servicios técnicos. Admitilo, desadmitilo, inadmitilo, o que sea. E, se non, pois entonces entran eses prexuicios, poñense a piel moi fina. Sí, ao final é un discurso xenérico. Nos invitamos a que nos diga unha sola obra que nos votáramos a favor do PP ou en contra, ou que nos diga unha desta legislatura donde nos votáramos, sendo gobernado polo PP, en este caso, un proxecto de expropiación ou recurso de reposición. Ten exemplo, se quere, dixo antes Moraña, eu se quere lle podo dicir Sanxenxo, donde a nosa votación foi a mesma sempre. Someto a votación, señor Mosquera. Someto a votación. Someto a votación o punto 8 da orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 13 votos a favor e 12 abstencións. No punto 9 da orden do día, corrección do erro no acordo número 57137 adotado polo pleno na sesión do 29 de xuño de 18, pola que se declara deserto o concurso de adxudicación de dereitos de propiedade de superficie de parcelas de titularidade da Deputación Provincial de Pontevedra, resultantes do proxecto de parcelación do plan de sectorialización do SRAU Industrial Uteda Curro. Se trata que de donde di o prezo de venta 22.099,17, teria que decir 22.077,82. Por tanto, hai uns céntimos que estaban mal escritos. Alguna observación sobre esta cuestión? Someto a votación, a corrección do erro. Votos a favor? Votos en contra?
A favor. ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 11 abstencións. Pasamos ao punto 10 da orden do día, moción do Grupo Provincial Mixto Coalición Electoral SON, para instar a Xunta de Galicia a abrir de novo a convocatoria de subvencións destinadas á creación ou mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galicia. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Jacome Enríquez. Bo día a todas. Tamén damos a benvida ao novo deputado Ángel Rivas e desexámoslle, como mínimo, unha trayectoria tranquila. O venres, 4 de maio, publicábase no DOGA unha liña de axudas de máis de 4 millóns de euros dirixida aos concellos galegos para a creación ou mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galiza. Ditas axudas, en réxime de concurrencia non competitiva, adxudicáronse en estricto orde de rexistro ata esgotar o crédito disponible. Para sorpresa de todas, segundo coñecíamos o día 13 de xullo, tamén a través do DOGA, as axudas remataron, sábado de madrugada, 12 minutos despois de sair a convocatoria para a presentación de solicitudes. Evidente que este sistema de adxudicación se canto menos pouco xusto. Independentemente da cor política destes concellos, é evidente que este sistema non favorece a igualdade entre a ciudadanía de Pontevedra e de todo o país, pois as subvencións non poden ser un reparto que se fai nunha carreira de atletismo. Falamos de subvencións destinadas a obras de equipamentos públicos, concretamente equipamentos, humanización de rúas e mellora de espazos públicos, por unha cantidade dividida en dúas anualidades de algo máis de 4 millóns de euros. O prazo de presentación de solicitudes, según o DOGA, era dun mes. Evidentemente, ao ser en concurrencia, non en concurrencia competitiva, senón en réxime de sprint, as axudas remataron en 12 minutos. Penso que calquera persoa pode ver o inxusto deste tipo de competicións entre concellos, onde non se teñen en conta as necesidades, senón a velocidade en darlle ao enter para enviar a solicitude. Esta falta de criterios obxectivos é tremendamente inapropiada e, ademais, é campo máis que preparado para todo tipo de susceptibilidades. Se metan a sospeita na limpeza do proceso, e sexa ou non sexa así, este tipo de subvencións deben rematar. É por iso que hoxe pedimos que se inste a Xunta a abrir de novo a convocatoria de subvencións destinadas á creación ou mellora de infraestructuras e equipamento nos concellos de Galiza en réxime de concorrencia competitiva, fixando unha baremación nas bases reguladoras da orden. Dende a coalición SON queremos recordar e subliñar que o caciquismo nas institucións non pode existir e calquera proceso no que poida haber unha mínima sospeita debe desaparecer. Nin a Xunta de Galiza nin ninguna outra institución pode ter procedimentos que, cunha irregularidade ben sinxela de organizar, dé a prioridade a uns concellos en detrimento de outros, como se houvese ciudadanía de primeira e de segunda. Moitas grazas. Señor Jacome. Petición de palabras. Pues, señora Magallanes, tenga palabra. Sí. Bos días a todos e a todas. Anunciar que imos votar favorablemente a esta moción. Porque todo o que se conta nela é absolutamente unha realidade. O malo, ainda por riba, é que isto non solamente acontece con esta subvención en concreta, non? Que estaba destiñada a creación e mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galicia, senón que acontece tamén con todas as axudas que está pondo a Xunta de Galicia a disposición dos concellos. E hai que resaltar que o modus operandi que utiliza a Xunta de Galicia é sempre un método moi claro e moi concreto e moi ben establecido, moi estudiado. En primeiro lugar, se publican estas bases no DOGA. En segundo lugar, únicamente se conceden atendendo o orden de entrada das solicitudes e ata que se esgota o crédito. Polo tanto, que acontece en realidade con estas axudas? Bueno, pois o primeiro é que, dende logo, non hai un criterio obxectivo de reparto das axudas. En segundo lugar, é que non se ten en conta a autonomía municipal. Son sempre axudas finalistas e, polo tanto, non hai un respeto polas corporacións locais e polas súas necesidades.
En tercero lugar, se establecen con prazos, e isto está moi ben estudiado, que son imposibles de cumprir. Se, dende logo, non se coñecen con carácter previo as bases ou contido das bases da subvención. Polo tanto, hai unha realidade e que non todos os concellos contan coas mesmas condicións de igualdade. Os datos que acaba de comentar o voceiro da coalición son realmente escandalosos e eu quero referirme a elas. Se abre o prazo para a presentación de solicitudes ás 00:00 do día 5 de maio, que, por certo, coincide en sábado, e os sábados son días inhábiles para a Administración, tamén para a Administración galega, a partir do 2 de outubro de 2016. E milagro, a partir dos 12 minutos de apertura desta convocatoria, se produce a entrada da última subvención que vai ser concedida. Algo totalmente escandaloso. Moitos alcaldes que pretenderon, ademais, presentar solicitudes, se atoparon co que a páxina, unha vez o intentaban, estaba bloqueada. E chamaron a Consellería, claro que sí, chamaron enfadados e preocupados, e dicindo que non se podía presentar esa solicitude porque a páxina estaba bloqueada. Se queixaban, se comentaban que iban presentar unha reclamación, un recurso, entonces, o sorpresa, ao cabo dos 5 minutos, se atopaban con que podían presentar a solicitude, iso sí, únicamente presentala porque xa sabían de antemán que non se lle iba a atender, que non iba a ser atendida a súa solicitude. Isto é escandaloso, pero isto é o modo de proceder da Xunta dende hai moitísimo tempo e para todas as subvencións que pon a disposición do Concello. E nos podemos preguntar cal é o resultado destas subvencións? Bueno, o sabemos xa de antemán, as solicitudes as presentan os concellos gobernados polo Partido Popular e as subvencións son atendidas e as subvencións son concedidas maioritariamente a aqueles concellos gobernados polo Partido Popular. Por iso, o Grupo Socialista ten exixido en multitude de ocasións que se desista destas partidas finalistas, porque se hai que ter é respeto á autonomía local. Podemos falar de moitísimas obras concedidas e realizadas a través destas subvencións e con carácter finalista que están para os paxaros, que non tiveron utilidade ninguna. Por qué? Porque non se ten en conta o criterio e a autonomía local. Únicamente podemos entender que sexan axudas con fondos, sexan partidas finalistas, aquelas que estean financiadas con fondos europeos, porque así o establece. A nosa proposta, a proposta do Grupo Socialista, é que se cree un fondo incondicionado de cooperación local, pero un fondo de verdade para atender as necesidades das corporacións. Un fondo no que se establezca unha porcentaxe de participación anual e tamén criterios obxectivos e claros que teñan rematou en conta o seu tempo, cal é a realidade galega. Señora Magallans, logo terá vostede 3 minutos máis, pero agora rematou. Algúnha palabra máis? Señor Moldes, ten a palabra. Sí, vamos a ver, desde o noso grupo, pois non podemos, en este caso, estar de acordo con moitas cousas que se digan aquí nesta moción. Primeiro, porque realmente existen unhas bases, podemos estar de acordo ou non. Dito isto, tamén nos sorprende que por parte pois, da compañeira se reclame moitas cousas a Xunta, cando, en este caso, o equipo de goberno do que ela forma parte, pois creo que non é o exemplo a seguir. Podemos poñer, ela falaba aí de porcentaxes que todo se sabía, podemos ver o último plan que vostedes quitaron, cal foi o porcentaxe de concellos beneficiados gobernados polo Partido Socialista, de concellos gobernados polo Partido Popular gobernando maioritariamente a provincia de Pontevedra, e cales foron o resultado e o reparto que levou o BNG. Logo, eu creo que o exemplo a seguir é dar leccións ou reclamarlle a Xunta
Está moi ben, pero creo que non somos o exemplo a seguir. E tampouco somos o exemplo a seguir porque hai alcaldes que a día de hoxe pois nos teñen denunciado, estamos no xulgado, xa me parece que xa algún funcionario creo que tuvo que pasar a declarar por este tipo de cousas, logo eu creo que estemos reclamando outra administración o que nos non facemos, eu creo que non é o adecuado. Podíamos poñer moitos exemplos, podíamos poñer exemplos que mentras que hai concellos que teñen que, por exemplo, repoñer os seus campos de fútbol, os campos de herba sintética, vía o gasto, plan concellos, outros teñen a sorte de que lle fan convenios sistemáticamente. Podemos ver aquí o caso, por exemplo, de Redondela, o campo do Bixo, que a día de hoxe pois sigue esperando a poder ter a sorte de firmar o mellor un convenio como tuveron outro tipo de cidades para poder facer un campo de fútbol. Logo, eu creo que está moi ben reclamarlle a Xunta, pero podemos facer os criterios. Moi acertadamente, moi medidamente, decía a compañeira, mayoritariamente na provincia estas obras foron para concellos gobernados polo Partido Popular. Pero se miramos os porcentaxes, nada teñen que ver cando quitamos os plans da Diputación. Aquí nos plans da Diputación, o máis do 80% foron para concellos gobernados polo Partido Socialista, sendo o Partido Popular que mayoritariamente goberna os concellos desta provincia. Logo, eu creo que está moi ben reclamar, está moi ben facerlle peticións á Xunta de Galicia, pero tamén está moi ben facer autocrítica. Eu creo que nos repartos, na forma, en este caso, e non porque o diga o Partido Popular, sino que o din os datos obxectivos. O último plan que vostedes quitaron, se facemos un resumen, podemos ver que a maior cantidade, os maiores porcentaxes, utilizando o mesmo término que utilizaba vostede, os porcentaxes, foron o máis do 80% para concellos onde vostedes gobernan. Acabamos e seguimos con denuncias de alcalde e recursos porque non están de acordo nese reparto ou porque quedaron fora e interpretan cousas distintas ao que vostedes lle din. Xa non podemos falar dos convenios, porque dos convenios, inda que vostedes digan que hai concellos que van ao plan concellos e que hai outros que teñen a sorte de ter os convenios, non sabemos se salen perxudicados ou salen beneficiados. O que sí sabemos é, e temos aquí o exemplo do alcalde Redondela, que mentras noutros lados teñen a sorte de facer campos de fútbol firma convenio, no concello, por exemplo, de Redondela, teñen que destinar cartos que podían ser para outro tipo de recursos, como podía ser auga, saneamiento e demais, os teñen que destinar para poder dar un servicio e para poder facer un campo, pois o campo de Bixo na Gándara en Redondela. Logo, eu creo que un exemplo claro do que vostedes lle están criticando a Xunta, pero, sin embargo, son incapaces de facer nesta Diputación. Logo, repito, nos parece moi ben que se lle fagan reclamacións a Xunta, nos parece moi ben, pero, ao mesmo tempo, tamén pedimos que se faga autocrítica e eses criterios que vostedes lle exixen a outra administración que non gobernan, que os apliquen vostedes donde vostedes están gobernando, que neste caso é na Diputación. E o vemos claro que o último plan, máis do 80% dos recursos deste plan foron destinados a concellos gobernados polo Partido Socialista, sendo a maioría desta provincia gobernada polo Partido Popular. Moitas gracias. Gracias. Algúnha palabra máis? Señor Jaco, me llevo a dar a palabra e sinto moito, ten que recordar que a iniciativa é súa, que de coalición son, porque realmente a presentou vostede, vostede autor, inda que non pareza, pero bueno, eu quero que quede claro que o protagonista de esta moción é o señor Jaco. Ten vostede a palabra, señor Jaco. Perdón, volve a darlle. Gracias. Grazas, presidenta. Bueno, é que a intervención do Partido Popular efectivamente foi moi breve respecto á moción en sí. Entón, pouco temos que rebatir. Supoñemos que sexa cal sexa o sentido do voto do Grupo Popular, e tendo en conta que repetiuse varias veces aquí que estaban moi de acordo en pedirlle cousas á Xunta, no fondo están de acordo en que este tipo de axudas son absolutamente imprecedentes. Con eso nos quedamos, sexa cal sexa o sentido do voto. Grazas. Gracias, señor Jácome. Señora Magallanes, pulse, por favor, senón non lle podo dar a palabra. Gracias. Vale, gracias, presidenta.
A verdade é que se pode falar e ao final non decir absolutamente nada. Creo que é o último que nos está acontecendo na intervención por parte do Partido Popular. É dicir, hai un modelo, señor Moldes, que é o modelo da Deputación de Pontevedra, que é un modelo que atende as necesidades dos concellos da provincia, que é un modelo cunhas bases, que é un modelo de reparto e, sobre todo, é un modelo que ten unha cousa moi en conta, que é a autonomía local. Os concellos poden, a través do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra, establecer en que gastan eses recursos, establecer cales son as prioridades que teñen os concellos e que, en mellor o sabe, dende logo, son os alcaldes e as alcaldesas dos diferentes concellos da provincia de Pontevedra. E o que lle estamos dicindo é que a Xunta de Galicia ten outra forma de proceder, ten unha forma que xa corresponde seguramente con políticas ancladas en anos atrás, en anos do século pasado, que non son as formas actuais de proceder, que ter en conta as necesidades de todos os concellos por igual, sen ter en conta única e exclusivamente ese criterio de quen está gobernando ou quen non está gobernando, tendo un respeto absoluto pola autonomía local e dotando con medios suficientes as necesidades deses concellos. O que lle propomos, aínda que non é a proposta desta moción, o que propomos é que, dende logo, o Goberno da Xunta de Galicia empece a ter en conta todo isto que lle estou relatando, esta vez ese fondo incondicionado, dotado con suficientes recursos e con unhas bases e uns criterios que teñan en conta a realidade de Galicia, porque o Partido Popular en definitiva non ten proxecto nin a longo prazo nin a corto prazo. E, como decía, imos apoiar esta moción que presenta o Grupo Osón. A imos apoiar porque é de xustiza poder reclamar que se volvan a presentar estas axudas, que de verdade que o importe ridículo, porque abarcaban uns 4 millóns de euros para máis de 300 concellos de toda Galicia. Pero apoiamos esta moción e espero que o señor Rueda e que o señor Feijó a teñan en conta, porque sería empezar a ter algún criterio mínimamente para non condicionar as axudas o cor político de que estaba gobernando no concello. Polo tanto, sinalar que o que vostede decía non ten absolutamente nada de sentido, e o que estamos reclamando e o que estamos apoiando aquí con esta moción que presenta o Grupo Son, pois é empezar a ter en conta esa autonomía financiera e que estea dotada con recursos suficientes. Polo tanto, imos apoiar esta moción. Gracias, señora Magallanes. Señor Moldes, volva a darlle, por favor. Se resiste. Yo quiero dar la palabra, que quede claro. Ahora sí. Gracias. Como digo usted, que o Grupo Popular falamos por falar, pues eu lle dou a posibilidad de que sexa usted quen dé os datos. Logo, no último plan que ustedes quitaron, que me diga usted si é certo ou no, e incluso lle permito que usted diga as cantidades dese reparto dos máis de 14 millóns de euros, a ver cales foron os concellos máis beneficiados, que cantidades se lle deron eses concellos. Se nos falamos por falar, eu me gustaría que, aparte como vostede forma parte do equipo de goberno, que sexa vostede a que dé as cantidades. A cantidade que damos nos é que máis dun 80% desa partida que había para ese plan foi destinada a gobernos, en este caso, de alcaldes socialistas. Repito, sendo a maioría os alcaldes da provincia do Partido Popular. Como vostede tamén di que falamos por falar, prefiro que sexa vostede quen diga se é verdade ou non que hai alcaldes e concellos que denunciaron este plan e que se algún funcionario pois tuvo que ir a declarar ao xulgado. Tamén, en este caso, me gustaría que sexa vostede que diga se é falar por falar ou se é verdade ou mentira o que estou dicindo eu. E tamén me gustaría decir que o que falamos antes, vostede levou todo o plan concellos, eu lle falaba dos plans que vostedes quitan en específico e tamén lle falei do plan concellos, efectivamente. Pero non é normal que, mentras algúns veciños teñen que perder cartos dos seus recursos que podrían ir pa saneamiento, pa auga ou para outro tipo de servicios, ou teñen que destinar, pois, por exemplo, a repoñer campos de herba sintética, mentras noutros lados se están facendo vía convenio. Logo, non se trata todo o mundo por igual. Logo, está moi ben sempre falar e botarlle a culpa ao Plan Concellos, cando nos decíamos que se perdían, por exemplo, as axudas para os colectivos culturais, non, eso xa vai no Plan Concellos. Pois eu creo que hai alcaldes incluso
socialistas ou nacionalistas que a día de hoxe non saben cales son as partidas que son destinadas para colectivos culturales que antes tiñan directamente por parte da Diputación. Eso é así, eso é así. Logo, repito, vostede nos decía, nos acusaba que nos falamos por falar. Pois eu me gustaría que vostede dixera, se é verdade ou mentira, que ese, nese plan específico que máis do 80% foi para alcaldes socialistas, outro porcentaxe para alcaldes nacionalistas, se é verdade ou non que hai alcaldes que nos denunciaron e que a día de hoxe seguimos pasando polo xulgado para declarar porque están en contra desas axudas, e se é verdade ou non que, mentre hai concellos, como pode ser o caso de Redondela, que ten que destinar recursos do seu plan concellos para facer campos de erva sintética e para dar servicios aos veciños, noutros lados se firma, en este caso, vía convenio. Pois, ainda peor mo pongo. Pois, fíjate, nin botou mando plan concellos. Logo, repito, nos falaremos por falar, logo, explique vostedes se é verdade ou mentira o que nos decimos. Logo, repito, se podemos reclamar de Xunta de Galicia, está moi ben, pero nos temos que facer autocrítica e saber se aplicamos aquilo que estamos solicitando a outras institucións. Señor Jaque, ¿me quere vostede a palabra para pechar? No. Vale, a min me encanta responder, e o vou a decir con claridade, señor Moldes, vale, para... Porque eu creo que xa estamos en tempos de decir as cousas claras, con tranquilidade, pero claras. Vostede minte. Non digo que falta verdade, Digo, o señor Moldes e o Partido Popular minte. E llevo a contestar eu a todas as súas preguntas. Mire, somos a primeira administración de Galicia que as axudas, as subvencións, os concellos o fan a través dun plan que ten criterios obxectivos, que os alcaldes coñecen dende o primeiro momento, que incluso antes de aprobar o orzamento de cada ano xa saben máis ou menos con canto poden contar, e que ademais respetamos a autonomía local, porque non lles decimos a todos, imos sacar estas axudas, que obrigatoriamente vostedes só se poden dedicar a isto, non, non, son os concellos. A primeira administración que o fai en Galicia. Logo, viñeron outras administracións, por certo, provinciais, gobernadas polo Partido Socialista e polo BNG, que tamén as puseron en marcha. Polo tanto, somos unha administración modélica. Miren, si somos modélica, que hai unha universidade estudiando este modelo de reparto equitativo de axudas. Segundo, non hai ningún concello de menos de 50.000 habitantes, ningún que teña un só convenio firmado para nada que teña que ver con campos de fútbol, nin de herba sintética, nin de herba natural, ningún só concello da provincia de Pontevedra de menos de 50.000 habitantes. Todo o mundo sabe que no acordo do goberno da Deputación, PSDG, BNG, no acordo que firmamos, que dimos a coñecer e que o coñece toda a xente, que se fixo público, que os medios de comunicación teñen unha copia daquel acordo, se decía que os concellos de menos de 50.000 habitantes se iban a financiar con un plan concellos e que as cidades de Vigo e Pontevedra a través de convenios. Pero, oh casualidade, para que vexa vostede a veces como dicen cousas das que se terían que poñer polo menos coloradas e colorados. Os convenios de herba sintética dos campos de Vigo, ¿sabe vostede quen os firmou? O señor Louzán. ¿Sabe vostede quen firmou os convenios para reposición de herba sintética en algúns campos de fútbol de Vigo? O señor Louzán. Polo tanto, de... E isto, pero vostede me di que nos firmamos, ¿verdad? E me fala de Vigo e Pontevedra. Pero, mire, uno, vostede non pode discutir comigo. Vostede escoitou, preguntou, e eu lle resposto. Non podo ser máis amable dándolle explicacións. Polo tanto, en ningún só concello da provincia, un convenio para campos de fútbol, eso sí, moitísimos gobernos do Partido Popular usaron o plan concellos para, pois, facer
actuacións nos campos de fútbol natural ou herba sintética. O Concello de Redondela, igual que todos os demais, por lo tanto, ten que facer o mesmo que moitos que fixeron do seu propio partido. Logo, vostede mente, cando dice que 80% do plan de reequilibrio foi para concellos do PSOE. Mente, pero descabelladamente e descaradamente. Porque, mire, houve o mesmo número de concellos, o mesmo número de concellos, o mesmo número de concellos do Partido Popular que do PSOE en ese plan de reequilibrio, e houve concellos independentes e houve concellos do Bloque Nacionalista Galego. O mesmo número do PSOE que do Partido Popular, a través de unhas bases que estou falando eu. Non se poña nervioso. Eu xa entendo que vostede se poña nervioso cando tiro polo chan as súas mentiras con bases e con criterios obxectivos. E foron os técnicos os que avaliaron todos os proxectos e plantexaron cales cumplían as bases e cales non. Eu xa teño dito por activa, por pasiva, por adiante e por atrás, que todos os concellos e todas as administracións teñen dereito, a se non están de acordo con unha resolución dunha administración, defendela ali donde consideren oportuno. Non diga vostede como algo novedosísimo, si xa o sabe todo o mundo, si xa se publicou en todos os medios de comunicación que o seu alcalde de Vilanova, por certo, que non fai outra cousa que insultarnos gravemente, denunciou ante... Pero es que tengo dereito a facelo, ¿eh? E resolverán os suíces, nos defenderemos o que fixemos e os suíces decidirán. Houbo, además deste plan, de reequilibrio, un plan PICEI tamén, no que tamén por bases e gobernos do Partido Popular presentaron planes donde algún concello da provincia presentou algún proxecto que ten que ver con campos de fútbol, pero tamén foi un proxecto con criterios claros donde tamén se presentaron concellos do Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que de verdad que temos que ter moito sentido. Eu sí que non entendo como incluso algún órgano judicial non analiza as axudas da Xunta, como son concedidas e como é posible que se abran unhas axudas ás 0 horas e aos 12 minutos este pechada a posibilidad de solicitala porque son só por orden de entrada. Eu me pregunto en voz alta, será porque os que se presentan tan rápido en 12 minutos xa coñecían antes o contido da axuda? Será por eso? Deixo a pregunta no aire. Someto a votación esta moción de coalición son pedindolle disculpas ao voceiro porque o debate non foi por donde tiña que ir, pero é obrigado, señor Jácome, que eu, como responsable deste goberno, de explicación hasta ante estas insidias, estas mentiras, este intento de que parezca que todos somos iguais, porque non é certo. Votos a favor da moción do Grupo Provincial Mixto Coalición Electoral son. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobado por 14 votos a favor e 11 en contra do Partido Popular. Pasamos ao punto 11 da moción do Grupo Provincial do Partido Popular, pola que se insta a presidenta da Deputación a convocar ao sector e aos concellos a unha reunión para planificar o ano 2019 en materia turística. Ten a palabra o señor Moll. Sí, moitas gracias. Como ben decía vostede, presidenta, vostede sempre dá os datos a que preside este pleno, solo facerlle unha aportación, se me permite, da súa intervención. Rematou o debate e non llevo a volver a permitir entrar en un debate dunha moción que xa foi votada. Señor Moldes, logo non usen vostedes, vale, que non lles deixo falar, porque, por certo, me encanta ser protagonista nos concellos do Partido Popular. Me están vostedes facendo moi famosa e iso me encanta.
E pido, por favor, que se centre nesta moción, que además é súa, e, polo tanto, non vou a permitir que se reabra o debate. Señora presidenta, Señora presidenta, vostede, como decía antes, con toda tranquilidade, con toda amabilidade, eu o único que lle pedía simplemente que dera na súa intervención fabulosa a aportación económica. Dito isto, entramos en materia turística. Nos, desde o Grupo Popular, pois unha vez finalizado o mes de xullo e de agosto, facendo unha valoración e falando con varios alcaldes, pois por eso traemos un pouco esta moción aquí, para facer un pouco e falar e valorar o que son as demandas pois, de moitos alcaldes que teñen concellos turísticos e un pouco que queren trasladar o que eles entenden. Fai pois, varios días nos poñemos en contacto, onte volvíamos a falar con eles e nos sorprendía que moitos concellos, que concellos pois, con destinos turísticos por excelencia na nosa provincia, como pode ser o caso de Baiona, pois a día de hoxe pois siguen sin ter persoal de apoio por parte da Diputación nas súas oficinas de turismo. Me parece que onte recibiu unha chamada que se lle propoñía incluso contratar un empleado durante un mes ou algún tipo de intentar arrasar algo, pero bueno, o Brán pasou. E a realidade é que ao final, pois nós como Grupo Popular apoiamos Turismo Rías Baixas, apoiamos Turismo de Galicia, apoiamos os alcaldes de toda a provincia, independentemente do partido que sexan, na súa materia turística, pero que sí tamén entendemos e trasladamos son esas queixas constructivas que fan os alcaldes e que a día de hoxe, este ano, no mes de Brán, pois nos atopamos que hai moitos concellos que non recibiron ese persoal que sempre recibían de apoio, pois para dar máis horas, para poder informar máis tempo tanto a veciños como a profesionales, como sector, como a turistas, e que a día de hoxe pois, siguen sin ese persoal. Tamén sorprende que en moitos casos, pois, alcaldes como alcalde do Grove, alcalde da Illa, pois, moita vez recrimina a Xunta, e, sin embargo, pois, non digan nada que eses concellos están a día de hoxe pois, sin recibir persoal por parte da Diputación. No caso de San Senso, chegou despois da primeira quincena de agosto, a primeira vez que chega o persoal da Diputación será casi o 20 de agosto, e no caso de Baiona, pois siguen aínda sin persoal. Nos entendemos que isto non é bo, entendemos que non é normal que concellos que teñen unha capacidade importante de turismo e que é un dos recursos principais dos veciños e un dos sectores fundamentais nestes concellos o turismo e que non teñan ese apoio que antes sí tiñan por parte da Diputación para prestar un mellor servicio no turismo, que a día de hoxe non sigan e que non teñan ese persoal. Logo nos, o que pedimos é algo moi básico. Xa sabemos que outro día, nunha rolda de prensa, a presidenta nos acusaba de que non estudiábamos e que tiñamos un plan estratégico na Diputación de Turismo que xa recomendaba e que decía que trimestralmente que se reunían cos alcaldes. Logo nos parece moi ben todos os estudios, nos parece moi ben os plans estratégicos, pero nos me parece que hai que ser un pouco máis prácticos. Logo, en algo fallamos, cando pasado o mes de xullo, o mes de agosto, as oficinas de turismo que teñen convenio coa Diputación de Pontevedra con Turismo Rías Baixas, pois non reciben o persoal. Logo, está moi ben que vostedes nos fagan e se disculpen que xa existe un plan estratégico, está moi ben que nos digan que xa temos unha estrategia hacia o turismo, pero noso que lle decimos é que algo está fallando ou que algo non funciona. Logo, a noso que nos gustaría é que vostedes reflexionen e que nos digan, por exemplo, cal é o motivo de que pasado o mes de agosto haya concellos que non reciban aínda ese personal de reforzo. Logo nos, a recomendación que facemos é facer unha reunión con todos os alcaldes, que vostedes lle expliquen, que escoiten cales son as súas peticións e, sobre todo, se pode ser que en vindeiras ocasións, en vindeiros anos, que o persoal de reforzo das oficinas de turismo que chegue antes, polo menos, de que empece ou polo menos o inicio desa época estival como é o Brán. Logo, non é normal, poñemos o exemplo de San Senso, que despois do 15 de agosto lle chegue o personal de reforzo ás súas oficinas, non é normal que en Baiona a día de hoxe non teñan personal de reforzo por parte da Diputación, logo eu creo que aí non se funciona ben, creo que se debe de mellorar e o que lle pedimos é que tomen isto simplemente como un traslado dos propios alcaldes e que realmente é unha crítica constructiva porque desde o Partido Popular apoiaremos sempre a labor dos traballadores de turismo Rías Baixas, apoiaremos sempre a labor de turismo de Galicia, porque entendemos que é fundamental para toda a comunidade, é fundamental, en este caso, para a nosa provincia, que é onde nos atopamos e onde temos competencias. Moitas gracias.
Grazas, presidenta. Ben bo día a todas outra vez. É certo que en materia de turismo moitos concellos vense asfixiados na época estival. Non creemos que sexa só por falta de persoal, que tamén, senón polos recursos económicos dos que dispoñen para asumir esa época. Moitos concellos costeiros da nosa provincia triplican a súa poboación no verán e isto supón o triplo de incidentes, tráfico, lixo, asistencias sanitarias e os concellos moitas veces vense na obriga de gastar recursos propios para contratar persoal para servizos como lixo, socorristas, limpeza de praias, parasitas naturais ou incluso rúas céntricas, así como persoal de servizos tales como auxiliares de policía para atender e dirixir o exacerado tráfico que se xera en algunhas das nosas vilas. O que non compartimos para nada é a exposición de motivos que trae hoxe aquí o Partido Popular. A calidade turística da nosa provincia non se deberá basear no número de horas que abre unha oficina de turismo ou nas persoas bolseiras que hai contratadas. Pódese mellorar a materia de turismo nesta Diputación? Pois, bueno, probablemente sí. Botando unha ollada, por exemplo, aos contratos menores, a Diputación gastou máis de 25 mil euros en publicitar na prensa a presenza da Diputación en Fitur no 2017. Nos gustaría non saber cal é o criterio para calcular o impacto real deste tipo de inversións, porque un concepto de gasto como a inserción dunha página de publicidade nun xornal da provincia de Pontevedra non estamos certos de que sirva para a promoción do turismo exterior, e se así, estaría ben saber como se vive ese impacto. Tampouco compartimos co Partido Popular a importancia que lle dá a figura da bolseira, como un apoio laboral extra ao traballo profesional. Unha bolseira non está para desenvolver unha profesión por menos cartos, está para aprender unha profesión e nunca debería sustituir as persoas profesionais, neste caso do sector turístico, senón que deberan ser persoas totalmente a maiores do servicio que acoden ás oficinas turísticas para aprender a profesión coas súas titoras. Queremos volver a resaltar aquí unha proposta que fixemos o ano pasado ao Goberno, que para non será unha das solucións para estes concellos na época estival, que sería unha variable turística dentro do propio plan concellos que lles axudase a sobrelevar estes gastos durante todo o verán. Dita solución foi rexeitada e non coñecemos proposta alternativa. Ainda así, obviando toda a exposición de motivos e centrándonos exclusivamente no acordo, debemos dicir que concordamos e parécenos axeitado que a Deputación convoque ao sector e aos concellos para planificar e organizar conxuntamente o ano 2019 en materia turística. É algo que creemos que nunca vai restar e sería un bo xesto por parte da Deputación en áreas de atopar consenso, escoitar as posibles deficiencias ou aportacións por parte dos concellos. É evidente que o diálogo parécenos sempre positivo. Moitas gracias. Señor Jácome. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Eu creo que estar aquí en certos organismos ou en certas comisións non é unha ventaxa. Polo tanto, o que podo dicir respecto ao turismo é que se algo aprendín é que é un campo extremamente técnico. Técnico. E como non vaya por aí, mal vamos. E, bueno, sempre dá para falar, para colgarse medallas ou criticar sobre asuntos moi colaterais de fondo e demais. O certo é que hai uns feitos que esta provincia turísticamente está tirando moi ben. E, se un, é outro que hai un plan estratégico de turismo que pon no reglamento, se non me engaño, que hai dúas reunións desa comisión ao ano, e a veces hai extraordinarias, o sea que propoñer ahora que se faga unha, pois parece que hai como certo desconhecemento do que se está a facer. Polo tanto, pois, creo que non é un bo exemplo que quen este aquí, pois, pida cousas que xa están, ou similares, non? Se permite un inciso, por exemplo, que un veciño, por exemplo, non sepa que nun proxecto vai un reductor, como pasa en, bueno, como sale hoxe na prensa, vale, ahora alguén que está aquí, que pasou o expediente, que pudo verlo 50 veces, que leva 3 anos a voltas, non o sepa, e se admira ahora, francamente, creo que é rebaixar moito a condición que se nos supón, non? Entón, iso está aí e, polo tanto, hai que seguilo, hai que saber o que está antes de propoñer.
E parece que todo que se proponse unha reunión, pero parece que unha reunión que xa hai, incluso obrigatoriamente, pero parece que todo asunto son as casetas de turismo. Mire, con respecto a eso, xa hai 20 anos, por aí, algo máis, que non se suprimiron por presión dos concellos, e mandándolle a esta Diputación o lombo unha historia que non ten pés en cabeza. O sea, en pleno século XXI, ter, na maioría dos casos, unha caseta, a pleno sol, sin servicios higiénicos, sin outros servicios, eso chámenlle como queiran, pero non é de recibo, cando estamos todos hoxe con internet, non sei que, e podemos miralo perfectamente a inmensa maioría dos asistentes. Por lo tanto, a maiores, inda por riba, facendo bolsas, o sea, contratando bolseiros, que despois non hai, cando teñen outra posibilidad, contratando bolseiros que non teñen ningún profesional en riba. Non teñen. O sea, é unha irregularidade laboral como un templo. Como un templo. Ese é o problema. Ese é o problema. Bueno, pois se ese é o problema, o turismo na provincia vai fantásticamente ben e a xestión do turismo está sendo espléndida. Está sendo espléndida. Porque se ese é o problema, esa é unha herdanza que hai aí, que máis que falamos de quitalas, falámoslo, pero ao final a presión dos alcaldes. Por non falar de outras cousas, de que a veces eses bolseiros utilizan por outras cousas e demais, que sería falar da historia. E con respecto a que o problema dos concellos turísticos, hai que facer un plus, que plantexou o señor Jácome. Claro, é os que están despoboados, é os que son do sur, é os que son do norte, é os que teñen montaña, é os que teñen praia, é os que teñen un petouto. Cada un barre para a súa casa. Pero se hai algún caso no que os concellos concellos turísticos non poden, digamos, pedir, no que citou, porque o lixo cobranlle todo o ano, e só o usan 3 meses ou 2. Entón, en ese caso, salen beneficiados, non perxudicados. Entón, os criterios para pedir máis, cada un buscos, os turísticos pídenlo por aquí, pero non creo que sea de recibo. Moitas gracias. Gracias, señor Mosquera. Señor Rodríguez Díaz, Santo Sector. Moitas gracias, presidenta. Eu tamén, como portavoz deste grupo, quero dar a benvida ao noso compañero Anxo Rivas, así que benvido. Eu, dende logo, señor Moldes, pensaba que iba a retirar esta moción e que nos iba a felicitar, que iba a felicitar a presidenta da Diputación, porque realmente que ustedes demostran un descoñecemento total do que se está a facer en turismo Rías Baixas. Mire, no día de onte coñecemos que o Ministerio de Economía ten validado satisfactoriamente o noso proxecto Tourist Inside Rías Baixas por un valor de 1,9 millóns de euros. Pensei que iban a retirar a moción e felicitar a este goberno, a presidenta, por este programa que está contemplado no plan estratégico de turismo e que amosa que cando hai unha planificación con rigor na xestión obtense resultados. Antes captábanse fondos, entre outras cousas, para pousadas irregulares e agora para xerar accións útiles para o sector turístico, que ao final é o que nos importa, así que hoxe deberíamos mostrar todas e todos a satisfacción por este recoñecemento ao bo facer. De todas maneras, lle vou explicar algunhas cuestións, tanto no texto da súa moción como na proposta. A primeira, que teñen reitero un descoñecemento total sobre a acción turística. Xa non existe o patronato Rías Baixas, o desmantelaron vostedes gobernando o Partido Popular. En segundo lugar, ustedes nin se leen o plan estratégico. Leano, fagan un seguimento, porque tamén é unha obligación súa. E, dende logo, a pouca consistencia do que plantexan, tanto na motivación como na súa proposta e ora tamén no seu relatorio, na súa intervención. Eu, dende logo, vou a tratar de explicarlle que no plan estratégico unha das cuestións importantes que se reflexan é a creación dunha rede de oficinas Info Rías Baixas,
moitos concellos xa as cambiaron esas casetas para dependencias incluso do propio concello, para poder validálas, de todos os colores, os concellos, e a verdad que hai un gran avance, e dende logo que é un proceso que iniciamos por primeira vez e que remata o 31 de decembro, rachando pois, con ese modelo de chiringuito que vostedes tiñan. Dende logo, en canto aos bolseiros, eu lles quero dicir de que eran os bolseiros son reforzos para esas oficinas, porque os concellos de Bayona, con 4 traballadores, Cuntis con 1, Gondomar con 1, Ogrove con 2, Aguarda con 1, Lalín con 3, Pollo con 1, Pontareas con 1, Redondela con 4, e Salvaterra de Miño con 2, e Tui con 4, Vilanova da Ourosa con 1, os bolseiros o que facían era reforzo a estes traballadores destas oficinas. Pero, máis, a realidade é que o turismo na provincia vai ben e os bolseiros están encontrando empregos de máis calidad e, a pesar de facer 4 convocatorias, non se foi capaces de cubrir as solicitudes que nos facían os concellos. Había máis solicitudes que bolseiros que nos enviaba o INEM. Así que optamos, a pesar desas 4 convocatorias, optamos por facer unha convocatoria a todos os concellos para que contrataran eles que a financiación da Diputación de Pontevedra. A maioría dos concellos o fixeron, solicitaron a contratación dese persoal, entre eles a Illa da Arosa, que usted falaba deles, que lle poden preguntar tamén a ver como eles fixeron para cubrir a oficina, e outros como de Bayona non foron capaces de facelo, a pesar de que o día 14 de agosto Bayona presentou unha solicitude para sufragar os gastos dun informador ou informadora turística. O día 5 de setembro, desde o Servicio Turismo Rías Baixas, se enviou unha copia da resolución que se concedía a subvención. Solicitaron para un mes. Podían haber solicitado para 2 e ter coberto o servicio. Non o fixeron, solicitaron para un. Hai outro concello, por exemplo, da Estrada, que non solicitou xiquera, non fixo ninguna solicitude. Así que eu creo que vostedes en isto andan un pouco perdidos. E, dende logo, a convocatoria que fan de solicitude de convocatoria da mesa é que figura no plan estratégico. É moito máis amplia. É o sector, é os concellos, é todos os implicados. Xa o facemos, o estamos a facer. Incluso algunha xa extraordinaria petición tamén do sector e de concellos. Polo tanto, a vamos a ter en outubro e se vai a avaliar bastante máis do que ustedes propoñen, porque o plan estratégico é fruto do diálogo e do consenso con todo o sector. Están encantados, por certo, de que se siga contando con eles. Así que, o que lle quero dicir é que non vamos a votar a favor desta moción, vamos a votar en contra, porque xa se está facendo e, además, hai un gran reconhecimento ao traballo de turismo nesta Diputación. Moitas gracias. Gracias, señor Rodríguez Santos. Señor Moldes, un segundo, que cambio para tres. Ten vostede a palabra. Sí, moitas gracias. Vamos a ver, despois de escoitar as dúas partes do Goberno, o vicepresidente, en este caso o portavoz do Grupo Socialista, xa teño dúbidas se, por un lado, por parte da vicepresidencia e Diputación, se aposta por pechar as oficinas de turismo, que, por outro lado, demanda o propio sector, e pola parte do Partido Socialista, o que se fai e di que o que fai que facer é potenciálas. Xa me queda esa dúbida. Mire, volvo a dicir, deste Goberno, outra cousa non, pero documentación, plans estratégicos, todo tipo de documentación. Si pasamos a infraestructuras, hoxe en día para facer unha carretera temos que ler hasta 12 documentos distintos e ao final temos o que temos son protestas dos veciños. Mire, respecto ao turismo, igual, non xa sabemos que hai un plan estratégico, pero mire, como vostede dixo, hai concellos, que non sei se de casualidade tamén se olvidou do Concello do Grove, que tamén tuveron problemas e que non teñen persoal. Non lle discutimos que teñen un plan estratégico, claro que o teñen, e que nos lle presentamos varias mocións para que fixeran algo, pero que lle dicimos que algo ten que funcionar mal. E vostedes o que non se poden é cubrir de gloria e por un lado decirnos somos os mellores, pero mire, pasou o Brán e non podemos ter persoal nas oficinas de turismo. As dúas cousas non cadran. Logo, nós non lle discutimos que exista un plan estratégico. Nós o que lle dicimos é que algo funcionou mal porque pasado o Brán, os reforzos que se lle mandaban a estas oficinas non chegaron. Por outro lado, señor Mosquera, de vez en cuando pasear pola provincia non está mal. Como pode decir vostede que hai oficinas que non teñen nin baños, nin nada? Eu lle invito a que vaya, por exemplo, ao Concello de Bayona e que mire a oficina que teñen o Concello de Bayona, que non lle chegou o persoal este ano de Diputación. Eu creo que é un claro exemplo do que debe ser unha oficina de turismo. Ou as instalacións que teñen en Sanxenxo, por exemplo, ou as instalacións que teñen no Grove.
goberno socialista. Logo, por moitas voltas que lle den, por moito que nos queiran remitir a ese plan estratégico, nos o que lle pedimos é que se senten co sector, que se senten cos alcaldes e que os escoiten. Antes pasaba o contrario. Había moitos máis persoal interesado en isto, porque eran os propios concellos os que facían a solicitude. Vostedes quixeron este ano ser vostedes os que crearon a convocatoria, en algo fallaron. Nos decían que conseguían mellores condicións. Mire, eu non sei, oxalá, se iso que diga vostede, oxalá que haya personas e xóvenes na nosa provincia que estén relacionados co sector do turismo, que todos teñan traballo e que nadie teña necesidades de traballar. Oxalá que sea eso. Pero eu creo que hai que facer máis autocrítica e creo que eso non é a resposta. Eu creo que, por desgracia, a día de hoxe, temos xóvenes e non tan xóvenes relacionados co sector turístico na súa profesión que non teñen traballo. Logo non vale decir, no, que como xa teñen outros traballos, por eso non veñen a apuntarse as bolsas da Diputación. No, eu creo que eso non é a resposta. Logo, por eso lle pedimos que fagan esta reunión para escoitar o sector e os alcaldes. O seu tempo, señor Moldes. Gracias. Me despistei e lle di máis tempo. Bueno, non, lle din 7 segundos. Non teño, non, eu non son de remordimento porque lle sou agnóstica. Señor Mosquera, espere un segundo antes de que lle dé a palabra, porque como esta hai unha cuestión que creo que convinte aclarar para que todos vostedes, cando interveñan, teñan coñecemento dela, que é importante que a saiban, non? Porque o señor Mosquera decía que certamente había moitas oficinas que eran chiringuitos, e certamente era así, eran unhas oficinas, moitas delas de madeira, colocadas nunha esquina, que non ofertaban nada aos turistas. E este plan de arrede de oficinas non ten nada que ver con bolseiros, é unha cousa mínima, moi, moi menor, non? Pero é para que cando logo volten entendan, non? De que falamos. O que falamos con esta rede de oficinas exactamente é rachar con ese modelo de oficinas chiringuito. O que se plantexa é que esas oficinas, ademais de que poidan solicitar persoal de reforzo, poidan dar moitas novas informacións, poidan dar servicios, estén situadas en lugares adecuados, teñan unha mesma imaxen, estén digitalizadas. Por lo tanto, ese é o proxecto da rede. Por lo tanto, quero que vostedes o saiban, o de os reforzos é unha cousa absolutamente menor. O objetivo non é ese, é crear oficinas do século XXI, porque agora as que temos nin siquiera se poden considerar do XIX, moitas veces te parecían cortellos. Entón, queremos oficinas accesibles, que non o eran, queremos xerar produtos turísticos, xerar un modelo que promova a desestacionalización, cumprir coas premisas de calidade dentro da nosa aposta pola excelencia, ofertar contidos interactivos, ser un espacio útil para os turistas do século XXI. Exactamente isto é unha das partes do que presentamos ao Tourist Insight, que nos concederon con 1,9 millóns. Por lo tanto, non se confundan vostedes, non ten nada que ver o que plantexamos co que aquí parece que se quere debatir. Quería explicarlo porque para que vostedes o teñan coñecemento, saibamos de que falamos, ¿verdad? Perdóneme, señor Mosquera, ten vostede a palabra. Sí, dúas cousiñas, non? A primeira é que parece que afortunadamente estamos tendo en xeral na Diputación un problema con todas as bolsas, igual cos concellos, que os bolseiros están topando outro tipo de actividades laborais moito máis consistentes e, polo tanto, pues, ese período transitorio pues, de bolseiros o levan relativamente mal e escapan se poden. Está pasando, creo que moitos concellos de aquí se deron de baixa os bolseiros, houve que mandarlle outros, etc. E pasa igual. Vale. Eso creo que é unha noticia positiva. O outro é, non sei se me expliquei suficientemente ben, repito, o turismo é un campo extremamente técnico que hai que traballar a moitos ou a varios anos vista. E aquí, hai 25 anos, houve un retroceso porque houve quen sabía do sector e dixo que as casetas con esos bolseiros había que suprimilas, había que ir a outro modelo, e non se pudo ir
porque hubo presións de alcaldes ou alcaldesas que estaban felices que a súa casete. Eso é unha herdanza que hai que ir cambiando e que se está cambiando. Desde logo, se o problema do turismo é que nunha caseta houve un bolseiro, máis ou menos, as razóns creo que xa están claras, e todo é que está facendo magníficamente, magníficamente ben. Ese modelo está agotado. Digo a favor do que intentou facer o PP no seu momento, porque era, técnicamente, era o correcto. Claro, entón aquí escoitamos, pois por un lado ten razón, se un alcalde ou alcaldesa quer unha caseta ali, ten razón, entón queixámonos porque non lle mandan, os técnicos, en este caso da Diputación, son magníficos, cando informan outro proxecto, por exemplo, de Porrense ou actuacións singulares ou de reequilibrio, que sea, entón non, entón non son, bueno, a ver, un pouquinho de seriedade, creo que está claro, que está convocado, hai unha liña que, repito, era pudo ter aplicado hai moitos anos, porque hubo que no plantexou claramente, con moito coñecemento, vendo o que pasaba, e non foi posible. Ahora estás aplicando, pois creo que é un avance, non? Ese modelo, claro que pode haber instalacións magníficas, claro que sí, pero é o que ten que haber. É o que ten que haber, se un concello é capaz de manter eso e quere, pois que o teña, pero non seguir con esa política que existeu e que creo que foi un erro, polo menos un erro mantelo moitos anos cando xa sabía que non funcionaba. Gracias, señor Mosquera. Señor Santos, espere que le pongo el tempo. Tenga palabra. Gracias, presidenta. Hai un político en Vigo que cando lle reiteraban dicía, e dalle. Eu vou yo dicir con cariño, señor Moldes, e dalle. Eu lle vou explicar de novo. Mire, con cargo aos fondos da Diputación do Plan Concellos, Baiona ten 4 traballadores na Oficina de Turismo. Cuntis, 1. Gondomar, 1. Ogrove, 2. Aguarda, 1. Lalín, 3. Pollo, 1. Pontareas, 1. Redondela, 4. Salvaterra de Miño, 2. Tui, 4. E Vilanova de Arousa, 1. Con fondos da Diputación, con cargo o Plan Concellos. Os bolseiros, lle reitero, eran persoal de reforzo. Houbo 4 convocatorias ao INEM, 4 convocatorias. Os bolseiros que nos enviaba o INEM eran inferiores ás solicitudes que facían os concellos. Polo tanto, non se puderon cubrir porque non había suficientes bolseiros, lle dixen, digo, porque encontran oportunidades mellores no sector. E terceiro, houbo concellos que, a pesar da financiación supletoria que nos fixemos, é dicir, convenios para que contrataran no BRAN hasta o 31 de decembro, houbo concellos que tamén tiveron dificultades para topar eles traballadores. Pero mire, o Concello de Baiona contratou solo un mes, pudo haber contratado 2 meses. Por que non o fixo? Porque o Concello de a Illa de Arousa si contratou 2 meses e agora nos pasa a factura dos 2 meses. Por que non o fixo o Concello de Baiona? Claro, a ver, por que non o fixo podendo facer? Porque o convenio que nos lle ofertamos era hasta o 31 de decembro, podendo contratarse anteriormente e despois podernos pasar a factura. Pero vostedes siguen dando tumbos. E lle digo o mismo, e volverán a repetir e reiterar o mismo, e lle volverei a dicir, e dalle, porque, mire, e como a rolda de prensa que diron en Baiona para falar destas cousas non tuvo ningún éxito, fixeron dispois outra para criticar os datos que daba a presidenta, os datos de turismo, dicindo a ver que fonte se sacaba, verdad? Pois eu lles quero dicir aquí, porque creo que é o mellor lugar, para que se enteren, do mesmo lugar que sacaban ustedes en 2009, ou non valían os de 2009, ou tamén os de 2010. Verdad? Mira, aquí temos o señor Figueroa dando os datos de 2010, exactamente que as mesmas fontes que nos. Pero tamén temos aquí o señor delegado da Xunta e o señor Figueroa tamén dando os datos de 2015. Entón, que pasa? Que pasa? Como critican ustedes as fontes que antes utilizaban ustedes cando gobernaban e ahora parece que non lle valen? Por iso, lle reitero, ustedes andan dando tumbos, non encontran donde criticar realmente o que tiñan, lle volvo a incidir, é que felicitar a este goberno, que é un goberno único, non dos gobernos, como queda constante. Gracias, presidenta. Gracias, señor. Señor Moldes, tenga palabra.
ahora sí. Vale. Señor Héctor, mire, vostede fala do Plan Concellos, unha vez máis, sempre votan mando Plan Concellos, pero nos estamos falando dunha convocatoria específica para becarios que vostedes foron incapaces de conseguir persoal. Mire, vostedes os aquí que nos escoite parece que temos as peores oficinas de turismo de toda España. E fíxense, cal é a proposta que lle fan vostedes, por exemplo, falando de Baiona, que os están vostedes moi ansiados de falar de Baiona, a proposta que lle fixeron ao alcalde de Baiona era, na mesma oficina que ten, cambiar o letreiro e poñer, en este caso, o letreiro de Diputación. Mire que gran política, eh? Sí, sí, eso é unha proposta que lle fan vostedes. Esas oficinas que non valen para nada, que non teñen cuartos de baño, que son o peor do peor, resulta que con tal de cambiar o cartel, de quitar o cartel de Xunta e poñerlle a Diputación, xa é extraordinaria. Mire, respecto aos datos, mire, nos nin os vamos a valorar. O 27 de setembro nos volvemos a ver. Examinaremos se os datos están ben ou están mal. Nos parece moi ben, nos sorprende moitísimo, porque falar de agosto, cando os datos do Instituto Nacional de Estadística de agosto se van a dar o 20 e pico de setembro, pois bueno, xa miraremos o 20 e pico de setembro se coinciden ou non. Se coinciden, fabuloso, se os melloran, tamén. Se non coinciden e son peores, alguén mentiu. Logo xa vostedes sabrán se a fonte é boa ou non é boa. Nos o único que lle decimos, e por moito que lle pese, que dos últimos 10 anos vostedes foron incapaces de facer unha boa xestión a nivel turístico nesta institución. Eso non o di o Partido Popular, o di que vostedes, concellos como a Estrada, como o Grove, como a Illa, como Baiona, como Sanxenxo, foron incapaces de facerlle un reforzo en personal para dar un bo servicio turístico. Simplemente. Bueno, eu o sinto, de verdad. Me gustaría non ter que intervir sempre neste pleno, pero que vostede minte, señor Moldes, minte. Non se pode mentir, de verdad. Un pode facer oposición, todo dura que sexa, incluso descalificatoria, porque nestes momentos así fai algunha xente a política, pero, mire, non se pode mentir. Esa rede de oficinas está falado con todos os concellos turísticos, pretende. Rede de oficinas que ten que ser accesibles. E xa saben os concellos que teñen que facer para ser accesibles, cumprir a lei de accesibilidade. Dous, xeradoras de produtos turísticos, Crear un modelo para promover a desestacionalización con un proxecto claro e definido, con que obxectivos. Cumprir coas premisas de calidade para que poidan ser consideradas de excelencia. Polo tanto, cumprir o sistema SICTEC. Teñen tamén que ofertar contidos interactivos para poder estar na nosa rede de oficinas. Como pode vostede decir que é cambiar o nome do Concello polo da Deputación? Pero se hai un proxecto pechado e aprobado, non se pode mentir, señor Moldes. É gravísimo que vostedes pretendan poñer en cuestión os datos desta deputación turísticos, porque o modelo que seguimos foi o do observatorio que aprobou o señor Lonzán, sendo responsable de turismo o señor Figueroa. O é que vostedes están cuestionando o señor Figueroa, o señor Lonzán? É un observatorio baseado nun sistema científico que se chama estadística descriptiva, señor Moldes, no que se chama a todos os representantes do sector, hotéis, casas de turismo, casas turísticas, para que nos den os datos de ocupación. Vostede está dicindo que están a mentir. Ou vostede está a dicir que esta deputación fai intromisión cando dai os datos, pero cando os daba o señor Figueroa era información. Me está vostede dicindo eso. Vostede está dicindo que a presidenta da deputación minte e falsifica os datos. Vostede sabe que eso é penal, verdad? Que non se pode facer. Eu dou os datos exactamente nas mesmas datas que as daba o señor Figueroa. Está vostede cuestionando o que facía o señor Figueroa? Me parece escandaloso intentar acusar de falsedad a un cargo público. Me parece escandaloso.
Me parece escandaloso intentar decir que facemos intromisión con outras administracións cando este modelo o crearon vostedes, e por certo, é un análisis estadístico descriptivo que utilizan a maioría das administracións, a que ustedes cuestionan o que fixeron vostedes, e vostedes, ademais, están intentando debilitar a imaxen de o turismo nas Rías Baixas, que di o INE, que di o INE que se está perdendo porcentaxe de turistas en España e que aumentan as Rías Baixas, o di o INE. Vostedes intentan de verdad facer eso. Vostedes non teñen límite, son capaces de facer calquera cousa. E mire, para que lle quede claro os medios, porque con este debate tan sucio, que non ten nada de real, non se enteran os medios, mire. Estos de reforzos podían pedir os concellos que forman parte desta rede, que busca todo isto, busca excelencia, señor Moldes. Aí ya contratou o de reforzo para xullo e agosto, e aí ya os tivo, e agora nos pasan a factura. Bayona podía facer o mesmo, e a Estrada, e San Senso, se non o fixeron, seguramente é porque non teñen a capacidade de xestión, que ten o Grove tamén, que ten a Illa de Arousa, que sí, que o fixo, e polo tanto, o problema está na xestión deses concellos. Por certo, teñen que ser os concellos, os que teñan contratados, si consideran que son fundamentais, a persoal. Teñen que sacar prazas de funcionarios para cubrir a información turística, sin é tan importante. E saben que ocurre? Que non o fan porque, cando vostedes gobernaban, obrigaron a que non se poidera contratar persoal. Rajoy obrigou a que non se poidera contratar persoal nos concellos e, polo tanto, non o poideron cubrir. E esta administración, a que está facendo que poidan cubrir con este servicio. Polo tanto, se somos serios, señor Moldes, non mintamos, digamos a verdade, porque vostede lle fai dano ao turismo. Cando di estas cousas, é absolutamente indecente. Ben, sometemos esta moción a votación. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada por 13 votos a favor e 12 a favor e 13 en contra. En todo caso, tamén para que, porque eu a cidadanía e teño que decir a verdade, hai un plan de turismo aprobado que di, apartado 4.1 do regulamento, a mesa de turismo da provincia de Pontevedra contará con 2 encontros ordinarios ao ano, ao que se convocará, entre outros, os concellos e o sector. Será posible, ademais, convocar encontros extraordinarios, atendendo ben a proposta do da presidenta-presidente ou ben de algún membro da mesa de turismo de acordo co modelo 3. O primeiro encontro ordinario celébrase durante a segunda quincena do mes de xaneiro e o segundo durante a segunda quincena do mes de outubro. Polo tanto, nos oímos convocar en outubro porque é un regulamento de obrigado cumprimento e a moción nos pide que no terceiro, no último trimestre do ano, polo tanto, poderíamos convocar en decembro. Aímos a convocar en outubro porque está aquí. Como se poden pedir cousas que xa existen e son de obrigado cumprimento e pasaron por este pleno? Que é escandaloso, de verdad. Ben, pasamos ao segundo punto da orden do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular, pola que se insta a presidenta da Deputación a otorgar as axudas económicas comprometidos afectados dos incendios do mes de outubro. Buenos días. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todos. Y también, pues bienvenida al nuevo diputado provincial, señor Rivas. La verdad que presentamos aquí una moción que ya hemos traído al Pleno, una moción para hablar de algo
que creemos que es muy importante y, sinceramente, después de lo que llevo escuchando en este pleno, espero, por discrepar de lo que opina este Gobierno provincial y de lo que opina la presidenta de la Diputación, no sufrir una regañina por parte de la presidenta de la Diputación, que parece que hoy está bastante beligerante. Espero, sinceramente, que por pedir algo que creemos, sinceramente, que es bueno para la provincia, que es bueno especialmente para los afectados por los incendios y por discrepar de la política que ha seguido la Diputación de Pontevedra, lo que creo que es bastante democrático discrepar, creo que todos podemos discrepar y tener opiniones diferentes y contrastarlas sin necesidad de recibir regañinas ni amenazas ni esas cosas que acabamos de escuchar hace un momento, pues yo creo que todos ganamos, porque es importante escuchar y es importante escuchar las necesidades que tienen todos y cada uno de los vecinos de la provincia y especialmente unos vecinos que han sufrido de forma directa una oleada de incendios como la que pasamos el pasado 15 de octubre, hace ya prácticamente un año. Una oleada terrible que se llevó a 4 personas, 4 víctimas mortales, desgraciadamente, hogares arrasados por el fuego, miles de hectáreas quemadas y muchísimos daños materiales. Y ante ese efecto terrible de esos incendios en la provincia de Pontevedra, estamos hablando de 17.000 hectáreas quemadas, algo terrible, como digo, para muchísimas familias que perdieron todo, todas sus pertenencias, que perdieron muchas de ellas también el medio con el que se ganaban la vida, pues hay que estar para ayudar y desde las distintas administraciones tienen que estar ahí para ofrecer ayudas y para paliar esos daños. Eso es lo que pedimos desde el primer momento. Lo que pedimos desde el primer momento, desde este grupo provincial del Partido Popular, lo que le pedimos a la Diputación de Pontevedra, igual que lo pedíamos también a la Xunta de Galicia y al Gobierno de España. Desde un primer momento, como digo, exigiéndolo y asistiendo a un comportamiento por parte de la Diputación de Pontevedra bastante sorprendente. Primero, negándose a participar. Primero, diciendo que no iban a aportar ninguna ayuda porque no era de su competencia. Bueno, esa fue la primera reacción. Rectificaron ante la presión mediática, ante la presión popular, que parecía bastante sorprendente que una administración se desentendiese absolutamente de una tragedia como la que tuvo lugar en nuestra provincia. Rectificaron y rectificaron como suelen hacerlo, con un anuncio a bombo y platillo, nada más y nada menos que 90 millones de euros, titular de los periódicos, la Diputación de Pontevedra pondrá 90 millones de euros para los afectados por los incendios. Claro, ante esta cifra tan absolutamente elevada, pues la primera reacción sorpresa, ¿dónde están esos 90 millones de euros? Es lo que les preguntamos desde el primer momento. Si recuerdan, señores diputados, tuvimos una moción muy parecida el pasado noviembre, donde decíamos que esos 90 millones de euros no salían las cuentas por ningún lado, que no sabíamos de dónde habían sacado la cifra y que era una cortina de humo, que estaban ustedes vendiendo humo, pero que realmente al final esos 90 millones de euros no iban a aparecer por ningún sitio. Luego empezaron a explicarse que si estaban dentro del plan concellos, una serie de cuestiones que eran excusas, porque 11 meses después de esos incendios y de su anuncio, de esos 90 millones de euros no se sabe absolutamente nada. Les invito a aprovechar su periodo de intervenciones para decirnos exactamente cuánto dinero han aportado a los concellos y a aquellas personas que han sido damnificadas por los incendios. De esos 90 millones, ¿cuántos? Porque nosotros no lo vemos por ningún sitio. Por eso traemos esta moción, para volverles a pedir ayudas y para volverles a pedir, además, con propuestas concretas, como ya hicimos en el mes de noviembre, para que saquen una línea de ayudas específica e independiente del plan concellos para los concellos afectados por los incendios, que se convoque una línea de ayudas a colectivos vecinales para las ayudas también a los daños que sufrieron por los incendios y que asuman la aportación económica que hasta ahora aportan los concellos bases del GES también para ayudarles en los incendios. Proponemos concreción frente a… pues, señor Jácome, tenga a palabra. Gracias, presidente. Bo día a todas outra vez. A causa
da vaga de incendios, das vagas de incendios en xeral, é política, en boa medida. Mas esta moción, máis que política, parece aproveitamento dunha traxedia, como foron os lumes en outubro do pasado ano. Xa daquela, o Partido Socialista trouxe unha moción que nos apoiamos, ademais de presentar unha enmenda que nos parecía coherente, apoiada polo PSOE. En aquel momento pedíamos que non se fixera dun drama social unha campaña política. E hoxe, o Partido Popular trae aquí, unha vez máis, unha iniciativa para ver quen dá máis, un xogo Xunta, Deputación, Contradeputación, a favor da Xunta, que xa empeza a aburrir, e sobre todo aburre a cidadanía. É unha pena que o Partido Popular non traiga hoxe aquí unha proposta de cambio no modelo de xestión en materia de política forestal, unha proposta seria que pudese ser debatida e tal vez votada por unanimidade, pero entendemos que o Partido Popular considera que eso non vende. En outubro, o Goberno Provincial anunciou dúas liñas de apoio respecto aos lumes, destinada á cooperación a través do Plan Concellos e cambio en política forestal, e tamén entendemos que o acordo único que propón o Partido Popular na súa moción non nos ten moito sentido, pois pide que se otorguen as axudas aos afectados cando realmente as axudas son aos concellos. Non imos nos a entrar no tema de competencias, entendemos que o Goberno xa se encargará de mencionalo, pero son as que son e están claras na Lei de Emerxencias. En resumo, outra moción que sirve para caldear o ambiente. Parece que este tema é últimamente o único que lle interesa ao Partido Popular. E a verdade é que a nosa cidadanía ben se merecería un pouquiño de cordura. Moitas gracias. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Antes de nada, creo que hai que facer unha reflexión se todo o que ten que traer o Partido Popular ao Pleno a isto anda un tanto carente de ideas, non? Ou se cada foron as vacacións, que tamén levan a andar, digamos, bueno, pois que a cabeza en outras cousas con todo o dereito do mundo. Evidentemente que non é competencia de Diputación o estar duplicando subvencións por danos por emerxencias. Esta Diputación, con respecto á vaga de lumes e con respecto tamén a outros sinistros que sucederon na provincia, tuvo sempre unha liña clarísima, absolutamente clara. E o que non pode ser, o sea, nos anunciamos e mantemos hasta o máis extremo, non, de rigor, que autonomía e corresponsabilidade. Autonomía e corresponsabilidade dos concellos. Anunciamos que puñemos 90 millóns a disposición dos concellos que eles podían decidir si o metían para paliar os efectos dos incendios ou metían para prever futuros incendios. Porque quixeran. Porque quixeran se o querían meter nese campo. Claro que metemos 90 millóns. Non metemos 90. Pasamos de 125. Pasamos de 125 nestes momentos. Se queres desglose, plan concellos, o que había sen asignar do 2016 había sobre 15, o do 2017 43, o 2018 que adiantamos, non, pois 30 e pico, o que se manda por convenios a Pontevedra e Vigo, máis o 21 millóns que se puxeron para o plan de reequilibrio, máis 11 millóns que se puxeron, etc. E a sorpresa, máis a liña específica de Montes, máis. Eso é o que puxemos a disposición dos concellos. E a sorpresa, prácticamente ningún pideu para paliar ningún dano dos incendios. Nin tampouco pideu para facer previsión de millora para que non viñeran ou non foran tan dañinos por outra vez. Esta Diputación non vai a corregir, non lle vai a corregir a plana aos concellos. Autonomía e corresponsabilidade. E puxemos a partir de aí, que non tiñamos por qué, que todos os remanentes que houve podemos dedicar a outras cousas, que hai outras necesidades, puxemos a disposición dos concellos, repito, máis de 125 millóns de euros. Só con que dedicara un 15%, 20%, o que lle parecera ben, para prever ou para paliar, estamos falando de cantidades enormes. Claro, o que non podemos é coller e dicir, poñemos 125 millóns a disposición dos concellos e agora poñemos máis cartos para... E poñemos máis cartos, porque non os hai. E utilizamos o principio exquisitamente.
autonomía e corresponsabilidade. O que non vale dicir, mandemos cartos, eu xa farei o que queira, e despois vou pedir máis por outro lado. Claro, iso é imposible. Iso é imposible. Ese é o problema. Entón, porque como facemos? Os concellos que tiveron os incendios, mandamos axudas e quitamos o que mandamos a eles? Como facemos? Ou quitamos os outros que dirán, oiga, eu quero que non mo quite porque eu vou facer prevención. E despois non a fai. Bueno, pois non a fai. Ben, pois ten as competencias que ten, as mesmas que a Diputación ou Concello. Os concellos ten as mesmas competencias que a Diputación. Se non queixeron meter parte deses cartos, algún sí, algún parques forestais e demais, pois mire, nos encargamos a investigación, o sea, máis esforzo esta casa non pudo facer. Non pudo facer. E cando anunciamos 90 millóns, dixemos, vamos a intentar ampliálo, e ampliámolo. E ampliámolo xenerosamente, non é que subiéramos un ou dos millóns, ampliámolo xenerosamente. Ora, incluso xa, visto que no plan concellos ninguén pedía nada, xa incluso algunhas das outras líneas foron condicionadas. Porque pa qué? Pa qué? Este de Porrense e demais, pa qué se non están pedindo? Pero teñen a súa autonomía e non a criticamos. Ora, o que non se nos veña a pedir aquí é que os concellos que teñen esa medida de disposición non aplican e que a Diputación sustituya o que mandan os concellos máis o que non fan eles. Así non funciona, así non podemos funcionar. Ou volvemos ao modelo de que nos quedamos, se queda a presidenta con a cantidad de cartos que despois firmo as recetas. Nos vamos a seguir autonomía e corresponsabilidade e a cantidad de medios que neste momento teñen os concellos a disposición non houve nunca na historia desta Diputación nin de longe. Pois que dediquen o dos concellos. Ese é a nosa proposta, a nosa línea, e creo que non se nos pode criticar por aí. Gracias, señor Mosquera. Señor Fon, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Antes de entrar en el contenido de esta desatinada moción, les anuncio que voy a solicitar que Televisión Española vuelva a remitir el programa de Epi Blas, Barrio Sésamo. Barrio Sésamo fue una revolución pedagógica a la hora de que los niños y las niñas entendieran conceptos básicos como arriba, abajo, dentro y fuera. Y esto es lo que les falta a ustedes, a ver si la remisión de ese programa les hace clarificar las cosas. Porque los conceptos básicos son competencias, responsabilidades y financiamiento. Y esto es de lo que hay que hablar. Lo que ocurre es que ustedes vienen aquí, detrás del primo de Zumosol, de la Xunta, y cuando les dice hay que atacar a la Diputación de Pontevedra, ustedes, fieles como siempre, es lo único que hacen. Se lo he dicho muchas veces, se lo voy a repetir. Las competencias, responsabilidades y financiación en las catástrofes son de las comunidades autónomas. Se lo repito una vez más. Y ustedes lo que están intentando aquí es derivar las responsabilidades de la Xunta de Galicia. Porque les pregunto, ¿también piden esto mismo en la Diputación de Orense? Porque no lo hacen en la Diputación de Orense y lo único que hacen, eso sí, es dar dinero a dedo, cuestión que era lo que ustedes hacían aquí. Con contundencia, claro que pusimos recursos por más de 90 millones, y lo explicaba el vicepresidente, porque si todavía no han sido capaces de comprender que poniendo a disposición de los concellos las partidas de 2017, 2018 y 2019 tienen a su disposición más de 90 millones, es que no han entendido absolutamente nada. Y pusimos partidas para reponer mobiliario a través del plan de reequilibrio. Y todo el mundo lo sabe, porque fueron nuestras ayudas, las de la Diputación de Pontevedra, las que permitieron recuperar equipamientos y dotaciones, garantizar abastecimiento y saneamiento y comprar material y equipo de desbroce. Y vayan tres ejemplos. Soutomayor adquirió una desbrozadora con los fondos de esta Diputación. La alcaldesa de Forcarei, que se encuentra, también lo ha solicitado para un remolque. Y algún ejemplo más. Y solicitaron ayudas para parques forestales 18 concellos de esta provincia. Ayudas concretas. No voy a relacionar los ayuntamientos por falta de tiempo. Pero también los ayuntamientos solicitaron personal para hacer frente a la prevención de incendios y recuperación de la superficie quemada. 29 concellos solicitaron estas ayudas. Y, por ejemplo, Mondariz tuvo 9 peones forestales. A Estrada tuvo 8 peones forestales. Nigrán 21.
hasta un total de 97 trabajadores en estas cuestiones. Por lo tanto, yo creo que queda suficientemente claro que no hay ninguna administración con respecto a los incendios que haya puesto más recursos que esta. Lo que ocurre es que sí que hablamos de sus mentiras, señora Muñoz, y sí que decimos que frente a estos más de 90 millones, los 330.000 euros que se pusieron desde la Xunta de Galicia, a pesar de tener las competencias, son absolutamente irrisorios. Y ustedes, en esta demagogia galopante, llegan al agravio de decirle a los concellos que la Diputación tendría que cubrir el 50% con esa figura de los convenios. Mire, convenios se pueden hacer con todo el mundo, con los concellos, con la Diputación, con la ONU, con la Santa Sede, se pueden hacer convenios con todo el mundo. Pero ¿sabe lo que ocurre? Que aquí lo importante son las responsabilidades. Y la pregunta que hay que hacer es quién tiene la responsabilidad, y la tienen ustedes. Claro, ustedes están en un esquema en el que ya lo vimos en la moción de Son, dan aquellos donde gobiernan ustedes. Pero ¿sabe cuál es el problema cuando usted utiliza demagógicamente las cuatro víctimas? Que la política forestal de la Xunta es un desastre, pero un desastre completo, y no lo decimos nosotros. ¿Sabe usted que Galicia es la comunidad donde se producen más incendios? Esto seguro que tiene que ver con la nefasta gestión del señor Núñez Feijóo y del señor Rueda. Pero lo que es evidente, y remato, y es incuestionable si atendemos a los números, claro, si hacemos demagogia, es que ninguna administración puso más recursos que esta de la Diputación de Pontevedra, y que la Xunta de Galicia, a la que tanto defienden, solo 330.000 euros, absolutamente irrisorio. Gracias. Gracias, señor Font. Tenga palabra, señora. Muchas gracias, presidenta. Bueno, en primer lugar, decirle al señor Jácome que ya estamos acostumbrados a su doble vara de medir. Yo no sé si el señor Jácome se ha sumado al Gobierno de la Diputación Provincial y ahora se ha sumado a la coalición SON, pero desde luego, escuchando sus intervenciones, sí que lo parecen. Pero es sorprendente, señor Jácome, su doble vara de medir. Aquí ya sabemos que en eso tiene en común con sus compañeros del Bloque Nacionalista Galego y del Partido Socialista. Cuando hay una tragedia, si el Partido Popular exige que se esté a la altura y que se ayude a las víctimas, está haciendo aprovechamiento político. Si lo hacen sus compañeros del Partido Socialista o si lo hacen los compañeros del Bloque Nacionalista Galego, entonces están ustedes defendiendo a las víctimas. Esa doble vara de medir que tienen ustedes, que siempre quieren hacer y distribuir todo en los buenos y los buenos siempre son ustedes y los malos siempre es el Partido Popular, ya no cuela, señores. Ya no cuela, porque miren, nosotros no pedimos más que para las personas que fueron afectadas por los incendios. Y ustedes están olvidando de ellas. Y hace 11 meses que fueron esos incendios y los afectados todavía están esperando por esas ayudas de la Diputación de Pontevedra. Está claro que al señor Jácome y a la coalición SON le parece fenomenal que no hayan recibido ninguna ayuda, pero desde luego a nosotros no. Y lo vamos a seguir haciendo y vamos a seguir defendiendo a los ciudadanos y efectivamente, muy especialmente, a los afectados. Señor Mosquera, ¿de verdad que no le hace reflexionar lo que usted acaba de decir? ¿Que no han pedido los concellos ayudas de esos 90 millones de euros famosos que decían ustedes que les ponían a disposición? ¿No les hace pensar por qué no se lo pidieron? No se lo pidieron porque ustedes estaban engañando a los concellos, porque era un timo. Porque era un timo, el timo de la estampita con esos 90 millones de euros, porque ustedes obligaban a los concellos a elegir, a tener que renunciar a inversiones que necesitaba el concello para poder pedir las ayudas para los incendios, por los efectos de los incendios. Esa es la realidad. Ustedes les hacían renunciar a otras obras para poder coger esas. Y señor Fon, póngase de acuerdo con el señor Mosquera, porque después usted va y nos dice en ese totum revolutum que hacen ustedes siempre para generar confusión y nos dice una serie de ayudas que han pedido algunos concellos. Mire, esas son ayudas para la prevención, que por supuesto es importantísima, pero una cosa es prevención
y otra cosa es compensación por los daños por los incendios. Son dos cosas completamente diferentes y nosotros estamos pidiendo para lo segundo y ustedes también ofrecieron para lo segundo, para los daños, para los incendios. Eso es lo que tienen ustedes que dar ayuda, no la prevención, que también, pero no mezclen unas cosas con otras. Finalizó que no... Finalizó su tiempo, señora Muñoz. Señor Mosquera, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Aparte desa vehemencia nunha argumentación radicalmente falsa, pero poñería a vehemencia, pois igual, non sei, igual alguén lle dixo que lle daba máis razón, eu só lle digo unha cousa. Están tan profundamente desnortados, tan profundamente desnortados, que xa lle dixen aquí, e repito, desde o ano 91 que levo aquí, e mire que pasaron cousas, Mire que hubo aqueles hortensias, hubo anegacións, hubo incendios e demais. Nunca esta casa, gobernada por ustedes, fixo unha liña de axuda directa aos afectados. En todo caso, arranxou que pudo as súas, por exemplo, no ano 2006, o dano que se fixo nas misturas provinciais foi tremendo. Tremendo, pontes que marcharon, etc., e arranxounas, e pencou con elas. Pero nunca. Por qué? Porque o marco competencial está moi claro e demais. Só unha vez o fixo, pero non foi por unha desgracia, foi para a axuda de libro de texto. Cando estaban de moda, collera dar libro de texto. Con cual, se montou un guirigai que había solicitantes que tiñan do Concello, da Diputación e máis da Xunta. E montouse un guirigai dos finos que xa non se volveu a dar as axudas. Eso fixeron ustedes, por certo, a nosa quiescencia. Igual nos daquela estábamos menos abraveados que ustedes, eu que sei, pero a nosa quiescencia, por certo. Entón, que queren facer? Unha emenda totalidade ao que fixo esta Diputación que gobernaron ustedes sempre hasta ahora? De verdad. Mírense un pouco as actas, mírense a trayectoria, mírense que fixo esta casa habitualmente, miren algo, documentense algo, e non monten barullo por montalo buscando argumentación que non sostén por ningún lado. Que pasa? Ustedes eran moito máis listos, salían mellor a lei, daquela sabían que era mellor non facelo, e agora acordaron que non, que o contrario, que hai que facelo, porque estamos nós. De verdad, ininteligible. Será, se cadra, os concellos non pediron, se cadra porque estiman, con toda a autonomía do mundo, que igual é mellor arranxar unha pista de tenis que desbrozar e arranxar un cacho de monte, porque viste máis. Todo o noso respeto. Non vamos a meterlo ni a criticar o que fan ou o que non fan. Ben, entón facémoslo nos, porque por se acaso non quero facer. Creo que está clarísimo, e polo tanto, a mí o que me sorprende profundamente é eses cambios, eses bailes, ese non sei que. E dixenlo aquí, mire, non? Páseme polos fuciños, diga, non, en tal caso demos. Usted engaña, se mire, como fixemos daquela, non creo que poidan facer. Creo que se están enganando profundamente, porque igual aspiran dentro de un ano, dentro de 10, a recuperar esta Diputación. Despois igual fan o mismo que criticaron. Matou o seu tempo. Señor Font, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Mire, señora Muñoz, el vicepresidente y yo hablamos de lo mismo, de prevención y de paliar los daños. Lamentablemente ese discurso que tenemos como gobierno es el que les inquieta a ustedes tanto, porque les veo de verdad nerviosísimos y desnortados. Hasta se confunde y le echa la bronca al representante de Son cuando acaba de votar una moción a favor presentada por Son. Mire, ¿sabe cuál es la realidad de los incendios? La realidad de los incendios no es lo que dice, porque no lo tiene usted en cuenta, el señor Font, sino que alcaldes piden celeridad a la Xunta con las ayudas en la ola de incendios. Esto es medios de comunicación, señora Muñoz, que ya veo que no lo quiere ni ver. El pago de ayudas por los incendios de octubre se demora hasta un año por culpa del papeleo. Hubo 1.200 solicitudes y se aprobaron 446. Medios de comunicación que sigue sin mirar para mí. Pontecaldela recibe el 10% de lo pedido en el reparto de ayudas por los incendios de octubre. Claro, así no se va a enterar de lo que le estoy diciendo. Silleda sin ayudas por el incendio de octubre. Otro medio de comunicación.
Unións Agrarias reclama cambiar la política industrial da lume pola prevención. Medios de comunicación, otro, señora Muñoz. Unións Agrarias convoca una movilización contra el abandono del rural y la política forestal. Medio de comunicación. Y ya Galicia sufre 7 de cada 10 incendios que se producen en España. Dado que quieren defender tanto a la Xunta y que es el papel que tienen ustedes aquí, esto es lo que nos tienen que explicar. Lo que nos tienen que explicar es que esa demagogia que hacía usted con los incendios de octubre y con las víctimas es consecuencia de una nefasta política forestal en Galicia, que tiene dos culpables, vicepresidente de la Xunta y presidente de la Xunta de Galicia. Y esto es algo que es comúnmente aceptado por todos los sectores que se están jugando su supervivencia en relación con los montes. Por lo tanto, nos reafirmamos, brevemente, nos reafirmamos en todo lo que dijimos. Esta Diputación ha puesto dentro de la autonomía municipal a disposición de los concellos los medios suficientes, para más que suficientes, para la prevención y para paliar los daños. Es la Administración que más medios ha puesto porque, como le he podido demostrar por las informaciones de prensa, todos los concellos y todos los actores están en contra de la política que está llevando la Xunta de Galicia y ustedes se han limitado a aportar 330.000 euros. Si usted está contenta con esto, espero que cuando vea Barrio Sésamo rectifique. Gracias, señor Fon. Señora Muñoz. Gracias, presidenta. La verdad que, señor Fon, es usted muy fiel a ese estilo barrio bajero que tiene, faltón, de verdad. Yo creo que los ciudadanos no están para escuchar ese tipo de hacer política, insultar a la oposición, decir que no se enteran de nada, que tienen que ver Barrio Sésamo. Mire, señor Fon, yo creo que se califican por sí mismas sus declaraciones, de verdad. Yo creo que es una pena para todos los vecinos de Pontevedra escuchar a un miembro del Gobierno provincial hablar así, pero bueno, yo creo que cada uno rendiremos por cuentas por nuestras acciones. Yo, desde luego, voy a seguir tratándoles con el máximo respeto. Eso sí, eso no quiere decir que no siga exigiendo lo que creemos que es bueno para los vecinos de la provincia y, en especial, para las personas que han sufrido muchísimo por esos incendios. Porque ustedes han jugado también con esas personas al anunciar un dinero que realmente no tenían para ellas y que se han quedado esperando. Mire, los datos, compruébelo y compruébelo en el boletín y en el Diario Oficial de Galicia. Los datos que da usted de desayudas no son ciertos. La Xunta de Galicia ha puesto 1 millón de euros para los concellos, de 2 millones de euros de daños por los incendios de ese mes, y ustedes han puesto 0. 1 millón de euros frente a 0 euros. En total, 23 millones de euros la Xunta de Galicia. Ustedes, 0. 0 para paliar los daños de los incendios, señor Fon. Esa es la realidad. Esa es la realidad que ustedes aquí pueden querer disfrazar como les parezca, pero la realidad es que todos los vecinos afectados de la provincia de Pontevedra saben que la Diputación de Pontevedra no ha apostado por ellos y ni estuvo ni se la esperaba. Esa es la realidad, la triste realidad de su balance en materia de incendios. Y nosotros lo que venimos aquí es a volver a insistir sobre una necesidad. Y déjense de comparar, de sacar titulares. Mire, ¿por qué no sacó el titular? No debió encontrar el titular en el que ustedes anunciaban esos 90 millones de euros. Se le ha olvidado. Ese titular usted ahora no lo ha enseñado, pero la realidad es esa. Y la realidad es que todavía los vecinos esperan por sus ayudas. Seguirán esperando. Muchas gracias. Finalizó su tiempo, señora Muñoz. Bien, sometemos a votación esta moción del Grupo Popular. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Queda rexeitada por 14 votos en contra e 11 a favor. Ben, rematada esta parte do pleno, pasamos a parte de información e control. No punto... correspondente ao mes de xullo de 2018. Alguna observación? Non habendo observacións, queda dada conta. No punto 14, dar conta de resolucións presidenciais. Alguna observación? Queda enterado pleno. No punto 15, rogos e preguntas.
Señor Jaco, me tenga palabra. Gracias, presidenta. Pregunta ao equipo de goberno. No nome da Asociación Libera, ten subsidiado a Deputación a sociedades de caza no período 2015-2017 a través de convocatorias de concorrencia competitiva, convenios ou patrocinios? Gracias. Lle contestaremos de forma inmediata. Eu creo que non, pero prefiro que o validemos para poder contestarlle con unha información veraz. Señor Rodríguez Dávila. Sí, bons días. En primer lugar, quero darlle tamén as felicitacións ao novo deputado provincial, Ángel Rivas. En segundo lugar, pois, quero plantexar un rogo ao goberno provincial. Agora xa entendo, señor Fon, a actitude moitas veces infantil deste goberno. Quero recoller, aproveitando, xa tiña pensado, planteado este rogo, pero a señora diputada dona Montserrat Magallanes pois me ven a reforzar o rogo que vou a plantear e que solicito rogo, mellor dito, rogo ao goberno provincial a creación dun fondo para os afectados da explosión de Paramos. Isto sí que... Realizou, ya xa está feito o rogo, gracias, señor Santiago. Pero no, no se pode argumentar os rogos. Perdone vostede, mire... Señor alcalde de Redondela, de verdad, señor Vaz, se xame serio, é un rogo, as mocións son as que teñen motivación, o pon o reglamento, léalo vostede, se afixo o rogo, tomamos acordo do rogo. Señor Aragunde. Sí. Bo día, bo día. Alcaldesa de Cambados, imputada, ora denomínase investigada, declarou ante o xuiz esta semana, tomará algunha medida o PSDG en base ao seu código ético? Gracias. Non merece nin resposta. Algún rogo máis? Bueno, sí, llevou a contestar, señor Aragunde. Llevou a contestar. Sendo coñecido que o señor presidente da Xunta o señor Núñez Feijó, tiña unha amistade moi profunda. Co señor Dorado van vostedes a pedirlle que dimita. Algúnha pregunta máis? Pois non habendo se levanta a sesión. Perdón, perdón, o señor Moldes pediu. E lles queda unha, lles queda unha. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Vamos a ver... Nos, cando esto viñeras ao pleno, no seu día, a moción do vial da rotonda de Príncipe Felipe, xa habíamos solicitado nunha moción, incluso estuveran aquí os técnicos facendo a súa aportación no pleno, nos o que solicitamos é se pode ser que por parte da Diputación, pois que se reciba tanto os veciños de Mourente como os técnicos das emerxencias para mirar, estudiar con eles, escoitar as súas aportacións con esa nova glorieta que... Eso, que si desde aquí, desde a Diputación, si pode ser que tanto os veciños de Mourente como os propios técnicos de emerxencias, que se lle dé, pois en este caso, que se reciba aquí na Diputación, e que se valoren as peticións que están facendo, pois respecto aos lombos, a ubicación do que o tema da glorieta, a entrada de ambulancias e demais, e simplemente pedimos eso, que si pode ser que se sean recibidos aquí e que se escoiten as súas aportacións. Señor Mosquera, seguro que vostede quere respostar, pero só quero recordar que xa o recibimos que estuvieran intervindo nun pleno durante 5 minutos. Tenga a palabra, señor Mosquera. Hombre, chamarlle técnicos en mobilidade me parece un poquinho forte, é estar descalificando pois o traballo que fan os técnicos desta casa. Con respecto a iso, estamos actuando exactamente como actuou o señor Louzán antes de adxudicar a ronda de Pontevedra, que leva 8 lombos e demais. Exactamente igual. Solo que o proxecto está mellor traballado, pero vamos, por o demais, exactamente igual. Entón, non o sei. O que me sorprende, repito, é que vostede, que está nesta casa, que leva 3 anos o proxecto a volta, resulta que agora descubreu que leva lombros. Bueno, como estaba ali con un que se autorixe presidente dunha plataforma e demais
que era o que encubría os que andaban a 130 por xeve, que usted tal, fágase mirar caleados e busca que socios. Me parece que a maioría dos veciños non comparten ese comportamento. Moi ben, pois finalizado o número de rogos e preguntas que poden facer os grupos, se levanta a sesión.